o primeiro que me toca é felicitar ao presidente do Comité de Adestradores e o director da escuela, Iván Cancela, porque, de alguma maneira, damos inicio a toda a actividade de formación da Escola Galega de Adestradores de fútbol e, curiosamente, pois aquí nos concentramos máis de 70 profesores, no cual hai unha implicación total por parte de todos os componentes e, bueno, neste sentido, felicitar a todo o equipo, que eu creo que, ademais, somos unha das escolas a nivel de España con máis actividade formativa e, por tanto, decir que estamos moi contentos do traballo que se está facendo en Galicia en relación á formación dos nosos adestradores. Esperamos que, ademais, este novo curso sea de moito proveito, sobre todo para buscar ese gran objetivo, que non é outro, que desde o ámbito de entrenadores poden ter unha ocupación laboral que, en definitiva, lles poida permitir precisamente, ou ben en Galicia ou ben fora de Galicia, en España ou a nivel incluso internacional, ter unha oportunidade laboral e creo que en eso está contribuindo de maneira moi importante, neste caso a Escola de Adestradores de Galicia e a propia Real Federación Galega de Fútbol. Hoxe é un día especial e moi importante para a Real Federación Galega de Fútbol, neste caso para a Escola de Adestradores. Poder reunir aquí a 70 dos nosos mestres, que son xente moi cualificada, moi importante e clave no fútbol galego, pois para nós é realmente importante e volvo a repetir que é un día de ledicia. Ao final, pois, queremos facer deste encontro un encontro social para que todos os mestres poidan interactuar entre sí. Levamos a cabo tamén reunión por áreas para que cada un poida facer as súas achegas, cousas a cambiar, cousas que teñen que continuar. E volvo a repetir que esperemos darlle continuidade a estas reunións, porque hoxe aquí se reúnen todos os mestres de fútbol e fútbol sala de Galicia. Hoxe é un día importante para a Escola de Entrenadores porque nos reunimos aquí en Santiago todos os formadores dos futuros entrenadores de Galicia. Entón é un día importante para nós porque comunicamos entre nós as cousas importantes que debemos modificar, que hai que cambiar para que os nosos adestradores teñan a mellor formación, para que dende a base os nosos rapaces galegos teñan unha boa formación e vayan adquirindo conceptos importantes. Eu son da área de psicoloxía. É importante valores como as emocións, os valores que vayan adquirindo desde nenos para logo ser uns bons xogadores, adestradores, e coñecer desde dentro a escola e ver como funcionamos todos e transmitir entre todos unha mesma liña de traballo. É un día moi importante, sobre todo porque o feito de poñer en común e de axudarnos entre todos, máis alá de marcar unhas líneas de actuación comuns para todos, é importante de cara a pensar no que temos que pensar nós, que é a mellor das formacións e a maior calidade que lle podamos ofrecer precisamente aos alumnos e aquela xente que se apunta ao curso de adestrador coa idea de seguir formándose e de dar pasos adiante na súa formación. Sí, moi interesante, xa digo, porque ao final as distintas zonas de Galicia que actuamos con un certo marxe de liberdade, cada un dentro da súa área de actuación, é importante poñelo todo en común, porque a Escola de Adestradores Galega non deixa de ser unha sola escola e todos temos que ter clara a liña que temos que seguir. Máis alá deso, a posta en común, o que fai é enriquecenos, é dicir, as propostas de cada un dos profesores de cada unha das áreas e das delegacións, ao final enriquecen moito o propio desenrolo da escola.